contra o que temos obligatoriamente, que están pendientes da resolución do seu expediente. E polo que dicen estudios, para xestionar hai que ter orzamentos. Claro, se non podemos falar de vivenda como falan vostedes, o goberno que usted defende faga o que faga, que nos leva falando de vivenda un montón de tempo e non temos nin idea das vivendas que está facendo en Galicia. Eso sí, opción de aproveitarse, de apuntarse todas as que facemos nós, sen ninguna dúbida, o vemos todos os días, pero facer nin a primeira. Esa sociedade que nos anunciaron que se iba a facer para construir vivendas, nada de nada. A que constituímos nós, o mellor con menos propaganda, con moito menos ruido, xa leva o 5º acordo en Consello da Xunta para promover vivendas en menos de un mes desde que está constituída. Esa é a diferencia, señor Besteiro.